Há quen pense que as persoas reintegracionistas somos contrarios á actual normativa oficial do galego, a normativa que asenta na ortografía do castellano, mas isto non é ben así, non? Eu, por exemplo, penso que ambas as posturas ortográficas son perfeitamente compatibles sempre que ao lado da normativa actual do galego sexa posible usar tamén unha opción gráfica máis converxente co resto do mundo lusófono. E ademais penso que as persoas que temos algunha responsabilidade no deseño das estrategias normalizadoras, quer sexa dos nosos colectivos, das instituicións ou do que sexa, deberíamos conseguir unir e optimizar os esforzos de todas as persoas que consideran ou que desexan que o galego continue vivo, non? Mas eu, para alén diso, penso ou non dubido de que ambas as estrategias teñen a súa fortaleza e que se fosen combinadas terían moita máis forza e serían moito máis benéficas para a normalización lingüística, non? Por un lado, está a forza que ten a normativa oficial ou esa orientación gráfica que ten máis que ver coa identidade ou coa identificación que conseguiu dos propios galegos en relación a esa proposta ortográfica e que teñen que ver, por exemplo, coa historia literaria dos dous últimos séculos que houbo na Galiza, que é unha historia literaria que nen sempre se transmitiu en condicións idóneas, mas da que todos os galegos e galegas estamos orgullosos. Por outro lado, ten a fortaleza de conectar mellor, tal vez, coas falas populares, ten feito un grande esforzo por coñecer as falas populares e por reflectilas na súa proposta ortográfica, e, en terceiro lugar, pois representa ou é o produto do esforzo das elites culturais galegas por conectar coas masas galegas non alfabetizadas en galego ou alfabetizadas en castellano cando estaban, non devolvéndolles de alguma maneira o orgullo na súa fala e na súa identidade, non? Estas serían as fortalezas da proposta non reintegracionista. Por outro lado, está a proposta reintegracionista que ten a fortaleza máis situada no outro lado, no lado da proxección comunicativa e non tanto no lado da identidade, non? Por un lado, pon o acento máis non na historia literaria dos dous últimos séculos, sino no conxunto da historia do galego, que remonta á Alta Idade Media, cando aínda a Galiza e Portugal non tiñan unha fronteira política. Por outro lado, salienta máis as semellanzas e procura máis a unión ou todo aquilo que nos une co resto dos países lusófonos e non tanto aquilo que nos distancia. E finalmente, tamén pon o acento, sobre todo, na proxección comunicativa que ten e que debe ter o galego. Quer dizer, o galego considerado como instrumento de comunicación e como ferramenta de traballo, non? Por iso chamamos a esta proposta a proposta do galego internacional. Entón eu pregúntome, por que non aproveitamos a forza destas dúas propostas gráficas? Teríamos a oportunidade de converter un interesante debate filolóxico, un interesante debate estratégico, digamos así, nunha grande oportunidade para o galego, non só para o galego como lingua, sino para os galegos e galegas como persoas e para a propia Galiza como país, non? A esta estrategia, a estrategia de combinar a forza das dúas posturas, nós chamamos binormativismo. E o binormativismo é unha estrategia lingüística que xa foi aplicada e continúa a ser aplicada en moitos países europeus. E vos falar no próximo vídeo de en que consiste e como podemos transferila para a Galiza, como podemos implementala na Galiza.